Charla vai tamén dedicada, sobre todo porque despois vai a ter unha audiencia moi acaída para este tema, como son os rapaces de ensino secundario, para os estudantes das escolas de artes e de deseño, porque David leva desde que ano levas currando, David? Pois desde o ano 92, creo, 92, máis ou menos. xa choveu. E ti, Bea? Dende 2020. Bueno, a diferencia é grande. Como descubrides, que parece unha pregunta así como moi, bueno, sempre estamos falando do mismo, non, pero é interesante facelo, como descubrides que vos que queríades facer dedicarvos á ilustración? Eu creo que no teu caso sempre o tuveche claro que a ilustración e o dibuixo sempre estivo aí, como la fuerza los Jedis, pero ti tardaches un pouco máis, non? Como foi? David, comeza ti, ven, xa que estás na punta. Bueno, eu a verdade que teño a sorte de poder dedicarme a algo que me gustou desde sempre. Non é que desde sempre tivera a idea de dedicarme a ilustración, porque cando eres un rapaz moi pequeno ni siquiera te imaginas que eso poida ser unha profesión ou que se poida gañar a vida con este tipo de cousas, pero sí que é verdade que desde os máis primeiros recordos que eu teño na escola, eu lembrome debuxando, lembrome pasando moitas horas debuxando e dedicado a contar historias cos debuxos, a facer caricaturas dos profes na escola e todo iso. Tiven a sorte que co tempo non deixei de debuxar, seguín ata que chegou un momento de elexir unha carreira que aos 18 anos eu tampouco tiña moi claro a que me ia a dedicar. Non quería dedicarme a Belas Artes por cuestións persoais de que non quería abandonar a Coruña para ir a Pontevedra. Entonces fun o cómodo que era, dixen, que carreira hai que teña algo que ver co debuxo? Entonces na Coruña hai a Escola de Arquitectura, que sí que ten unha relación co debuxo, e entrei en arquitectura simplemente casi por eliminación. A verdade é que nunca tiven demasiado claro que eu quixera dedicarme a estudiar arquitectura e a ser arquitecto, pero bueno, na miña xeración había esa cousa de que había que estudiar unha carreira sí ou sí, porque era o que che iba a permitir a ti traballar. Entón, entrei na Escola de Arquitectura e foi unha cousa, a verdade, que moi gradual. Eu seguía dibuixando, seguía participando nun concurso, facendo moita caricatura, sobre todo, porque é como comecei eu. E foi un proceso, xa digo, moi gradual, no que eu seguía en arquitectura, pero cada vez podía dedicarlle menos tempo á carreira e aparecían novos traballos, ata que chegou un momento, non sei se ao levar 6, 7 anos na escola, que tiven que plantexar, mira, se quero realmente dedicarme a isto, teño que deixar a carreira porque non teño tempo para as dúas cousas. E foi a partir de eso cando pois podo decir que empecé a dedicarme dunha maneira profesional á ilustración. E ti, Bea, como foi ese camiño? Pois eu comecei por envexa. Oye, que honesta, Sí, señor, conta. É moi bonito porque ás veces falaba con compañeiros na universidade e todos me dicían o meu pai era ilustrador, ou era pintor, ou era escultor, ou tiña un veciño que introducirme o grabado, e aí comecei, non? Eu cando penso nos comenzos o meu irmán era un neno moi polifacético, tocaba a guitarra, o piano, sacaba as mellores notas sen estudar, era como, ai, madre mía, como faz? Eu, claro, sendo a hermana pequena, quería tamén facer algo e dixen, pois vou probar. Probei tocar a guitarra, non me daban os dedos, teñen as mans demasiado pequerrechas. Probei a sacar mellores notas, non daba a cabeza. Eu era bastante tonta. Entón dixen, Estános vendo xente de secundaria e das escolas. sinto moito, pero claro. E claro, o meu irmán tamén fixera como unha especie de debuxo para un concurso cando foi o do Prestige. A profesora encantoulle, como non? E puxono no armario da clase de inglés e fardaba sempre, mira, este é o debuxo do irmán maior da Bea. Eu me cago. Eu, claro, dixen, pois eu tamén vou tentar facer debuxos, a ver se son capaz de facelo ben. E collín un lápis e comecei a debuxar.
resultou que dábaseme máis ou menos ben. E claro, miña mai, que sempre, ela non entende moito de arte, pero sempre me apoiou moito, era moi bonito porque sempre, ai, que bonito o mítico, non de polo na neveira, non? Co imán ali colgado. Co imán, ai, que bonito, que ben debuxas. E a partir de aí comecei a debuxar a partir dos 8 ou 9 anos e non parei. E non paraste. E seguín debuxando. Mais ou menos aos 12, 13, o meu irmán xa non debuxaba nin facía, el meteuse informático, xa vestí. El é programador. E a partir de aí interesoume moitísimo o BD. Encantábame o cómic, eu quería ser artista de cómic, eu quería crear cómics. Lía un montón, metíame moitísimo na escritura, na creación de persoaxes, de mundos. Decateime de que quizáis gustaba moito o BD, pero gustábame sobre todo a narrativa que pode conter unha imaxe. Nunha soa imaxe podes contar toda unha historia, contar dende elementos históricos, elementos emocionais, elementos comunicativos, non? Incluso a través de pequenos obxetos, unindo persoaxes. Dixen, quero seguir estudando isto, quero aprender de todas as artes posibles. E cando entrei en Belas Artes aprendín de fotógrafos, de escultores, de xente que lle gustaba moitísimo a pintura abstracta, o cómic underground, a BD underground. E cando cheguei, acabei toda a carreira e cheguei a decidir se facía un mestrado ou non. Atopeime co mestrado de álbum ilustrado e animación audiovisual, e aí dixen, eu quero facer álbum, quero aprender, sobre todo comunicarlle aos rapaces, os máis pequenos, como esa pasión, non, pola lectura e polos mundos imaginarios que hai na túa cabeza, non? Que eu creo que é unha das tendencias que temos moitos ilustradores, non, de querer transmitir a túa visión do mundo. Carai, que bonito, non? Pero, David, a vos separadvos unha distancia xeneracional, non? Ti empezaches alá polos anos 90, ela máis recientemente. E digo eu, non? Ela tiña moi claro, estudou Belas Artes, fixo un mestrado, daquela ti estudaches arquitectura como moitos artistas de banda deseñada neste país, falo de Fran Jaraba, falo de Mar Ríos tamén, que estudaron esa carreira e despois seguiron eses camiños da ilustración, da BD, non? Como ves ese camiño e esa evolución en canto a academia, en canto a formarse, non? Porque daquela non debía de ser tan doado como agora, non? Agora hai moitas salidas e tamén estamos falando para eses rapaces que nos están vendo e que seguramente se están plantexando ou están propoñéndose na súa cabeza o mellor seguir este camiño, non? Ti pensas que aí adiantamos bastante, non? Eu creo que sí. A ver, a miña experiencia é que eu tiven un pouco que... non me gusta nada a palabra autodidacta, pero sí buscarme un pouco o tema, porque efectivamente non había escolas de ilustración, non había ese tipo de formación, entonces máis ou menos ao final que acabas facendo, que aprendendo de outra xente, a base de libros, a base das obras de ilustradores que ti admiras. Entonces esa é a base, estudiar o que fai a outra xente e ir aprendendo. Evidentemente eu, se naquel momento tivera unha boa escola enfocada a ilustración, sería señal e seguramente iría, pero non había. Entonces, cal é o ideal? Para mí o ideal é que haxa escolas donde formen, porque é un pouco a túa base para logo desenrolar a túa profesión. Eu boto de menos, por exemplo, porque claro, si que hai agora, Bea seguramente coñece mellor o estado actual, hai algunhas escolas de ilustración, hai algunhas escolas ou módulos, pero eu boto en falta que ese tipo de formación estea máis representado nas facultades de Belas Artes. Creo que aí hai unha asignatura pendente, por moitas razóns que habería que estudiar e quedaría para moito, de por que a ilustración non está aí na Facultade de Belas Artes. Eu creo que sería ideal, primeiro porque lle daría a oportunidade a moita xente de que estudiase ese tipo de disciplina nunha
nunha facultade máis oficial, máis noble, inda que ao final non ten por que non hai por que buscar esa nobreza da institución, pero creo que é necesario equiparar a ilustración ao resto das disciplinas. Creo que estaría moi ben que a xente puidera estudiar ilustración nas artes. Bea, dende ti estudiaches Belas Artes e dabas a cabeza como dicindo si é necesario, non? Si que botaches en falta, porque sí que é certo que moita xente que estudiou Belas Artes e que se dedica ao cómic, pois reniega un pouco desa de, Belas Artes, eu porque atopei xente que ligaba comigo e aliñaba co que eu quería, pero senón, como foi a tua experiencia? Realmente aliñas, non, co que di David? Sí. Bueno, tamén teño unha opinión así un pouco... Sí que é verdade, por exemplo, que relacioname con moitísima xente que traballa na BD, non? En Pontevedra, en Coruña, en toda Galicia. É verdade que moitos deles entran na Universidade de Pontevedra, por exemplo, porque queren estudar artes, non? E danse de conta de non, que eu que quero é especializarme nun campo específico, non? Tamén vinculo un pouco co que dicías antes, con 18 anos, tomar unha decisión que marca os próximos 4 ou 8 anos ou moitos anos da túa vida é un peso moi grande, non? Sí que é verdade que agora tes como máis a diferenciación, non? De meterte por un campo ou meterte polo outro. Estaría moi ben que nas universidades se meterse tanto o BD como a ilustración, non? Para que esa decisión tamén poda ser máis ampla, porque, por exemplo, eu cando tiña 18 anos pensei, como eu tiña claro que quería facer BD, dixen, vale, pois me tomei nunha especialización porque eu teño esas oportunidades, non? Eu xa daquela existía, creo que xa Picasso, e tamén existía a escola de Kiko da Silva, non? O garaxe hermético. Eu se quixera aprender BD, podía meterme aí, pero eu non me sentía preparada, nin psicolóxicamente, nin como artista, como para con 18 anos especializarme nunha temática en concreto, nun campo. Entón, dende a miña mente dixen, vale, eu quero seguir aprendendo e quero abarcar moitos aspectos diferentes do arte, dende a parte máis psicolóxica, dende a parte máis teórica, dende a parte máis abstracta e dende moitos outros aspectos, para eu estar preparada para afrontarme a isto, non? Sí que notei moito que para min foi unha experiencia moi bonita, pero porque eu precisaba ese tempo para madurar como artista e non centrarme solo nun aspecto en concreto do arte, non? Eu creo que se houvese escollido só facer BD ou só facer ilustración, agora sería un artista moi diferente. Xa non só pros docentes, os profesores da universidade, senón polos compañeiros. Eu creo que se aprende moitísimo dos compañeiros. Entón, é unha decisión moi dura que se podería evitar, non, ese odio hacia as institucións, non, hacia a universidade, que coñezo moita xente que o ten, se puxerase a ilustración e a BD como unha optativa ou como unha asignatura máis dentro da universidade, porque podes aprender dos demais e aprender do teu ao mesmo tempo, non? Creo que eso está bastante desatendido. Teño moita razón, sobre todo as escolas de BD, que agora están collendo moitísima forza, están ensinando un montón de... O BD tería que estar super presente nas facultades, super presente. Bueno, eu creo que o están a conseguir, porque polo que estou a falar con as novas xeracións que están entrando agora, de 18, 19 anos, xa hai máis docentes que poñen referencias ao manga, a BD galega, a verdade é que, bueno, esperemos que vaya mellor. Sí, é certo. Bueno, é o que diste, non é un problema estrutural, que isto ten que vir xa dende pequenos, dende a primaria, non? A BD é unha ferramenta maravillosa para ensinar, non? E está... bueno, desaparecida, non se bota man delo, alén de cousas e de casos moi puntuais, non? Que lle diríades a esta rapazada que nos está vendo e que se está propoñendo na súa cabeza seguir esta carreira, ademais nun momento, como decías ti, fulcral, non? De elexir que vai ser da súa vida, que queren dedicar a súa vida.
Cal é o camiño que teñen que seguir dende a vosa perspectiva de artistas, non? Porque eles terán moito medo, porque hai moitos retos, hai moito medo, dedicarse ás artes neste país e á cultura en xeral é como saltar e non ter unha rede por debaixo. Despois tamén está o ecosistema familiar que ás veces pois non axuda, non? Tamén e non animan a que sexa isto. Que lle diríades vos en canto a isto? Que difícil explicarlle ou darlle un consello a unha persoa que camiño ten que coller para dedicarse á ilustración. Mentres o que di Bea non pase, que a incorporación a ese tipo de disciplinas dentro da Facultade de Belas Artes, que se rache esa liña, non sei se moi visible ou moi invisible, que diferencia as artes nobles, entre comillas, das artes máis marxinais, máis populares, non sei como chamarlle, sí. Pero, a ver, esa liña existe, está moi clara, os museos a teñen moi clara, as institucións o teñen moi claro, nós a veces non o temos tan claro, pero como mínimo hai que saber que esa liña existe, para a xente que se vaya a incorporar a ese campo da ilustración, que esa liña existe a hora de plantexarse estudiar na Facultade de Belas Artes ou non. Seguramente esa liña é a que ven de considerar o cómic, o que relega o cómic, a ilustración, a caricatura, o humor gráfico, a cousas máis marxinais. Entonces, pois, claro, temos que buscarnos sitios máis marxinais, publicacións máis marxinais. Entón, claro, como se rompe eso? Porque esa liña está moi clara. Me dá impresión de que, claro, non hai demasiada xente do outro lado que queira borrar esa liña, co cal é moi difícil rompela. Entón, como mínimo saber que hai esa diferenciación por parte de moita xente. Non sei, a nivel da formación é que, claro, cada un ten un pouco que buscar o seu camiño. Como decías antes, hai xente que empezamos na ilustración pois no humor gráfico, na caricatura. Non hai escolas de caricatura ni de humor gráfico. É unha disciplina moi complexa, con moitas variantes. A ilustración, o bo que ten é que ten un campo de acción brutal, moi amplio. Entonces, claro, a veces é difícil poñer etiquetas de onde estudiamos, onde formamos. Entón, a mí me resulta moi difícil de dicirlle, pois, estuda isto ou estuda aquel outro. O que decía Bea é moi interesante, do de tomar a decisión de decir vou especializarme con 18 anos en facer esta disciplina, sen estar a mellor moi segura. Pero para eso está a Facultade de Belas Artes. Se na Facultade de Belas Artes estivera incluído todo ese magma que do que estamos falando, o mellor, efectivamente, pois xente entraba e di, a mí me interesa a fotografía, pois vou por ali. A mí me gusta a BD, pois vou polo cómic. Que este aí un pouco metido, pero claro, dá a impresión que é difícil, o gallá as novas xeracións loiten por poñer ese pé aí dentro, pero bueno, haberá que esperar, non sei moito máis que dicirlle a nivel de formación aos que están pensando en dedicarse a eso. E a nivel de Bea, ti que eres máis nova, máis apegada a esas edades que nos están vendo agora, que lle dirías? Sí, medo todo o que queirades, pero saese pa diante. É dicir, na cuestión da actitude, non? Desfaite dos medos, xa sabemos que... A ver, eu o consello que sempre dou a calquera que me pregunta, moitas veces contátame por Instagram, pregúntame, debería entrar na facultade porque eu sei que ti estudaches aí. Eu sempre lles digo que non teñan medo a errar. Creo que unhas cousas da nosa sociedade actual é a presa, non? Ti de tal idade tes que facer isto, e de tal idade tes que facer isto, e se non o faz, é un fracaso. Iso non é verdade. A vida navégase de forma particular, de forma individual, non? Cada un temos os nosos tempos, non hai ningún camiño que sea un erro, é o teu camiño. O mellor colles unha especialización, notas que o mellor non é para ti, ou colles Belas Artes, faz un ano, 2, descobres que prefires facer outra cousa, non? Tamén están outros aspectos monetarios que, bueno, eso xa é particular, non é da experiencia de cada un, pero se tes a oportunidade,
non teñas medo a errar, non é un erro, é un camiño máis para o teu aprendizaxe, tanto como persoa como artista, non? Sempre temos eso na cabeza de teño que empezar e acabar, e teño que entrar a esta idade e facer isto. Mira, seamos realistas, por exemplo, eu falando, comecei con 23 anos ou así a publicar, e a maioría de escritores e de ilustradores que falaban comigo decían: es moi nova para esta nova xeración, es moi nova. Eu con 23 anos xa me veía bella. eu estaba ali, estaba como, pero como que son moi nova? Sí, porque a gran maioría de xente realmente comeza a arrancar cara aos 30 anos, non cara aos 29, 28, tal, e ainda és moi nova. Bueno, pois esta é a experiencia que a mí me toca, non? Eu tuve a sorte ou a oportunidade de facer todo de forma moi lineal, pero coñezo a gran maioría de ilustradores que comezaron a ter éxito ou publicar a partir dos 30 anos, non? Outros que cos 18, incluso, non? Xente moi nova, con un talento brutal que chega e arrasa, non? A experiencia particular de cada un é única. Non teñades medo, eu creo que sobre todo iso, non teñades presa, porque tamén moito as culturas das redes sociais, a tal idade esta persoa é millonaria e publica non sei cantos libros, ten non sei cantos seguidores en Instagram, e ti, pero é esa persoa un caso entre 1 millón, sabes, a tua experiencia é completamente diferente. Sobre todo ese é o máximo aconsello que lles dou, é que non teñan medo a aprender. É algo moi triste que somos unha xeración que temos unha capacidade de poder chegar a todo. Internet nos danos a capacidade de poder estudar todo o que queramos pola nosa conta, non? Pero carecemos desa curiosidade. Tes unha herramienta increíble para poder traballar e non a usas. Teño que meterme a tal para estudar, ou teño que facer isto, ou vou á universidade e con este profesor non estou a aprender nada. Ti podes sacar o máximo de oportunidade dunha situación coa túa propia iniciativa. Moitas veces eu non entendía de pintura ou non me entendía moi ben cun profesor, non, que eran ás veces un pouco elitistas de o meu arte de museo que faz non está ben. Eu moitas veces por curiosidade iba á biblioteca e collía libros de pintores e estudaba pola miña conta, buscaba en internet creadores de fai moitos anos, non? E aprendí un pouco pola miña propia conta, non? Eu creo que cada un ten que ir ao seu propio ritmo e sempre cheos de curiosidade e ganas de aprender. Eu quería añadir unha cousiña ao fío do que comentabas da xuventude, de empezar cedo ou tarde. Eu, cando estaba en arquitectura, me dicía a xente, os profesores dicían que un arquitecto non acada a súa madurez intelectual ata os 60-70 anos. Pero eso está moi ben, o sea, o que dicías tú eres moi xoven, eu creo que sí, pero eres moi xoven porque tes moitas cousas ainda que aprender. Podes tomalo de duas maneiras. Que rollo, que vou ter que estar estudiando a outros autores ata os 60 anos. Non, miro por este sentido. Canto tempo me queda para estudiar a tanta xente interesante que hai por aí? Eu, a día de hoxe, me considero un tipo con moitas cousas ainda por aprender e aprendo un montón de xente que vou descubrindo, aparte dos que xa teñen feito moito traballo anteriormente, pero estou continuamente aprendendo porque gústame moito o meu traballo e quero seguir aprendendo e intentar facelo sempre un pouco mellor. Co cal, só así un pouco moi a telecoaching, pero sí que é verdad que tens que estar un pouco aprendendo todos os días, pero eu creo que é unha cousa que é un placer. E logo quería comentar tamén un pouco para eso, porque me interesa moito esta charla que me comentaba o presidente da AGPI, que era para que van ver estudiantes, e comentarllos os que se van a dedicar a esta profesión, que este é o mundo cultural, pero creo que xa desde principios do século podería aplicarse a prácticamente case todas as profesións. Creo que a palabra clave é precariedade. Desde xa hai uns anos creo que a precariedade está invadindo
todos os ámbitos das profesións. A cultural é como que se dá por suposto que xa o artista ten que ser precario, porque dá un pouco de caché. Eu pediría a xente que está, a xente nova, que non dé eso por suposto. O sea, o artista non ten que ser precario. O mundo cultural non ten por que ser precario, non é unha característica propia da actividade cultural, non ten por que tela. Entonces, estaría ben que entre todos intentásemos loitar para que esa precariedade que se dá por suposta, pois non sexa así. Eu me acordo unha vez dando unha charla nunha cafetería aquí ao lado, onde estivemos agora, no Airas Nunes, falábamos un pouco das miserias da profesión, e unha persoa do público dixe un comentario que me quedei así como bastante paralizado. Non sei de que vos queixades, xa sabíades donde vos metíades. Eso é así, eso dunha persoa que non está dentro do mundillo, pero o problema é cando dentro do mundo a precariedade incluso é unha cousa de caché, como que incluso ao contrario, a precariedade, que a xente este ben tratada, ben pagada e con boas condicións, como que non se ve ben. Entonces vamos a intentar borrar, non digo que é imposible, espero que non, pero borrar esa palabra precariedade que non son os artistas, pasa nos arquitectos, pasa nos músicos, pasa nas caixeiras dos supermercados, pasa en todo. O sea, vivimos nunha sociedade que vai cada unha precariedade total. Entonces vamos a intentar non dar, por suposto, eso e intentar loitar para borrar esa palabra. Pois aí está, sí señor, isto era necesario decirlo e dixémolo, e como ben dicía unha das protagonistas de Nación, de Margarita Ledo, nesa maravillosa fita, ela miraba para a cámara fixamente e decía esta frase: non traballedes nunca gratis, non o fagades a la mierda, decía esa maravillosa muller, e nós dende aquí tamén decimos o mesmo, precariedade non, e non fagades eso, norma, a precariedade como norma, non? Como algo que existe e que non podemos combatela. Só unha cousa, non quero ser moi pesado, viñen con algúns... Ai, que viñeches con apuntes. Sí, eu veño con apuntes para... Ben preparado. Chico. Simplemente para deixar un pouco constancia de que a precariedade é unha cousa non só que se asume, senón que se entende con total naturalidade. Sí, normalizada. Hai acabo rápido, hai unha... podedes ver na web da Asociación de Escritores en Lingua Galega, publicaron non hai moito o Libro Blanco, que tamén fixo a Asociación de Ilustradores xa hai tempo, e fixeron unha especie de estudio estatístico de condicións, bueno, un montón. É moi interesante que o ler. Eu vou a ler un parrafiño que hai nese Libro Blanco da Asociación de Escritores en Lingua Galega. O 73% do colectivo, o 73%, entregou algunha vez unha obra para a súa publicación sen mediar un contrato. De feito, unha de cada 3 persoas di que habitualmente ou sempre entrega a obra sen asinar un contrato. Máis dunha cuarta parte do colectivo tivo que reclamar algunha vez a asinatura do contrato, xa que a editorial non llo propuña. Ollo, ahora vamos a imaginarnos que este párrafo, en vez de poñer aquí, bueno, non poñemos, de que sexan escritores, imaginadevos, o 73% dos profesores non ten contrato laboral, ou o 73% de médicos. Estaríamos médicos na rúa, protestando. E a sociedade escandalizada. Sin embargo, eu non escoitei falar desto en ningún sitio. Os escritores non nos vexo queixarse para nada. Entonces, claro, isto é como asumir de que eso ten que ser así. E hai xente que di que eso é normal. Entonces, eu creo que non traballar gratis. Se traballa gratis. O problema non é traballar gratis. O problema é asumir que eso ten que ser así. E eso é, como vou decir, como unha medalla que se pon a xente de que eu traballo gratis por compromiso a X, Y, Z. E soy un ser de luz. A ver, isto é algo que falábamos bastante na universidade, que a nosa industria ten un grave problema, que a romantización da nosa industria leva a precarización da propia. Eu creo que a nosa industria ten algo que non ten outras, que é a romantización, pero dende nós e dende os demais. E que ti tes que sacrificarte porque o fas por vocación, porque és artista, non?
dille un zapateiro que non cobre, dille a calquer creador que sea un artesán que non cobre, pero hacia nós está aplicada como esa romantización, non? Incluso nós mesmos, moitas veces, falando con creadores que xa levaban nos meus contratos, ao principio non había contratos, antes pagabanche unha merda e tal. Home, se antes facían iso, agora é mellor que vayamos a mellor, non digo eu. Non podes esperar que as novas xeracións teñan as túas mesmas condicións cando tiras novo ou que vayan a peor. Entón, esa como autosacrificio ou romantización eu creo que é unha das maiores lacras que ten a nosa industria. Sí, a vos nunca vos dixeron aquilo de bueno, mujer, hazme isto que total para ti é fácil, non? É dicir, non se ve como unha profesión, non? As artes en xeral. Eu só levo 3 anos traballando e xa tiven institucións oficiais dicíndome que fixera un traballo gratis como un favor para eles porque me iban a axudar a visibilizar institucións que non particulares, porque podo entender que un particular pois non entende tal, unha institución que non terá diñeiro para pagar, pois non, fai isto gratis para tu promoción. Para a miña promoción. Exactamente. David, que querías apuntar? No, simplemente que a mí para subir un patamar máis na conversa. Me refiro que simplemente un apunte que é verdade o que di Bea, que é a romantización da profesión, que a mí me parece tan tóxica como cando se fala do amor romántico e tantas cousas malas ten. Pois isto igual. Ata que non, pero eu sou bastante negativo ou pesimista porque é unha cousa que eu vexo tan enraizada nos ámbitos culturais que vai ser tan difícil rachar que non sei se a xeración de Bea ou os que estén agora a punto de estudiar van conseguir un pouco mellorar esa situación, pero eu nese sentido son bastante pesimista, pero bueno. E dende aquí animamos a toda a xuventude que se inicie neste camiño, que loiten polos seus dereitos e que non lle deamos a razón a David, que sexamos positivos. Bueno, e agora imos falar dunha cousa máis agradable, porque se a profesión ten as súas sombras, tamén ten as súas luces, non? Os que vos dedicades a isto da ilustración, supoño que teredes algo que decir e ser rapaces de oi, metede por nesto porque isto mola mogollón. Que é o que mola da vosa profesión? Vou poñerme noutro lado ahora mismo, que é moi fácil de poñerse. Eu, a verdade, non cambiei esta profesión por ningunha outra. Creo que son un afortunado, disfruto como o meu traballo. Non creo que pode haber moitos ilustradores mellores que a min e que debuxen mellor e que publiquen máis, pero que o pasen tan ben debuxando como a min, non creo que haxa moitos. É unha profesión tan, o que dicíamos antes, tan amplia, que eu tamén tiven a sorte de poder traballar en tantos ámbitos diferentes do cartel, no mundo editorial, no humor gráfico onde sigo, incluso en animación, en publicidade. A ilustración está tan presente en tantos campos que a verdade que é unha maravilla que non só che permite acceder a ese tipo de traballo, sino que aprendes un montón. Eu, nos traballos de publicidade, aprendí un montón, algún traballo que fixe para escaparatismo ou mesmo na animación. Eu non debería escoitalo isto aos meus clientes, pero eu traballaría gratis para romper co que dicía antes, pero acabaría porque borren isto, editen isto, borrade isto, pero a verdade é que é un placer. Eu o paso tan ben debuxando, para min é unha satisfacción tan profunda que me considero un afortunado. Eu podo debuxar en calquera sitio, podo debuxar a calquera hora, non supón para mí ningún tipo de estrés, bueno, tampouco, ningún tipo non, porque, bueno, as entregas son as que son e tal, pero sí que co tempo aprendín a desfrutar moito da miña profesión e a desfrutar do que é o proceso da ilustración, de aprender de xente nova que está aparecendo, de xente que se dedicou a eso. Non sei, para min é unha profesión maravillosa que non cambiaría e que para min converteuse no meu modo de vida, co cal, vamos, non podo sentirme máis afortunado. E Bea, a ti? Un pouco mesmo, verdade? A ver, eu tamén considero que é moi bonito porque sempre estás estudando, sempre estás aprendendo constantemente, non? Por exemplo, os libros que fago sobre biografías ou recuperación de memoria histórica, non? Aprendes cousas que ti mesma non eras consciente delas, non? E redescubrir a persoaxes que
que ni sequera tiñas un dato deles, ou estar en constante aprendizaxe, xa non só de forma teórica, senón de forma visual. É un pouco difícil de proxectar, pero ti tes o teu propio mundo interior, e a hora de ilustrar proxectas ese mundo interior para que os demais o perciban. E cando traballas cun escritor, por exemplo, é moi bonito porque el ten o seu mundo, ti tes o teu mundo, e creades xuntos como unha visión que o mellor ti só non poderías chegar a cadar, non? É unha sensación fermosa, non? Poder compartir esa visión con outros creadores e poder con ela transmitir e tamén en certo sentido proxectar emocións e educar. Por exemplo, o álbum ilustrado, que é unha das razóns polas que decidín facer álbum ilustrado sobre todas as cousas, e que ten esa capacidade de poder chegar, agora que é un medio máis plural, máis para diferentes idades, xa non está especificado só para nenos, non? Pero podes chegar a transmitir unhas emocións, a proxectar un mundo en concreto que o mellor noutros medios sería completamente diferente, non? É unha forma de chegar aos máis novos e de recordar tamén aos maiores ese mundo interior que deixaron atrás, que non, como ti dis, non o cambiaría por nada, verdade? Bueno, aquí Bea vai soltando xa cousas que eu tiña xa previsto preguntar, pero adiántase. Entón, o fío do que ti comentaches de traballar con outro autor, os dous tedes as dúas experiencias de traballar con autores, os guionistas, que lle chamamos nos na miña profesión, ou os que elaboran o texto, e despois como autores completos. É diferente traballar dunha maneira ou doutra? Como vos poñedes diante dese traballo? Contádenos como é o voso proceso, dunha maneira e de outra. Pois, ilustrando textos de outras persoas, bueno, pois tes un pouco que adaptarte á historia, e tes un pouco que subordinarte ao mundo que está creando o escritor nese sentido. Pero tedes liberdade? Eu ata agora sí, a verdade é que nunca ningún... É máis, na miña experiencia, non sei como o que dirá Bea, pero na miña experiencia é moi raro que teñamos contacto cos autores de texto, máis que ao mellor algunha dúbida que podas ter ou así, pero é moi normalmente eu teño a sorte de que a xente coa que traballei fiouse do meu criterio e normalmente pois quedaron contentos. Entón, nese sentido, pois o traballo eu teño bastante liberdade, e incluso teño a sorte moitas veces de que me veñan un texto, porque claro, non todos os textos que aparecen para que ti ilustres son iguais. Por exemplo, un que acabo de ilustrar para Raúl Vacas, que son uns poemas que se chaman 27 casas. Claro, son regalos que che aparecen de cando ti lees un poema e dis, eu quero ilustrar isto. Cando pasa eso xa é unha maravilla, porque claro, xa o faz como moi a gusto, xa hai unha conexión aí entre o texto e máis ti que eso vai todo rodado. E pode ser que algún poema ou algunha obra non che guste e teñas que ilustrar igual, como faz? Pois, como superas eso? Tirando do oficio, o sea, non hai, a ver, normalmente sempre hai por donde collerlle, sempre hai unha idea que xurde ao ler o texto, pero a ver, evidentemente non son todos da mesma, non consigues con todos esa conexión, pero bueno, botas man do oficio e listo. No outro campo que dicías do de escribir, eu a miña experiencia é que cando eu teño unha nena de 5 anos, casi 6 anos, e claro, cando empecé a poder contarlle contos antes de ir a dormir e tal, sí que me empezou a entrar o gusaniño de contarlle as miñas propias historias. É un proceso que non sei se todos os ilustradores acabamos tendo, pero sí que me entrou aí o interese, e así como, bueno, fun tomando apuntes e empezaron a xurdir ideas da posibilidade de facer algún libro, e
e tiven a sorte de que esas ideas para facer libros puiden leválas a cabo, que tamén é importante, e a verdade é que estou moi contento porque ata ahora levo como 3 ou 4 libros e están sendo pois moi ben recibidos. O sea, eu nunca escribín máis que pois ata aí 3 ou 4 anos e como decías ao principio, o feito de que se fixen un libro teu a nivel pois, da Fundación Cuatro Gatos ou en algún outro recoñecemento, eso dá moitos ánimos, porque claro, do tema este tema que se fala moito das inseguridades que un ten cando empeza, pois claro, cando levas moito tempo van desaparecendo. Eu recordo cando empezamos Carlos e mais eu a facer as primeiras viñetas de humor gráfico, eu tiña uns nervios tremendos, porque claro, imagina que a ti tes que facer unha viñeta que no xornal hai un espacio dedicado a ela e tes ata unha hora determinada para enchelo, e tes que enchelo cun mínimo de calidade. Claro, eso é ao principio moi estresante, porque é unha espada de Damocles que tes aí na cabeza todos os días, e mañá outro, e pasado mañá outro. Que pasa? Pois co tempo vas aprendendo, vas tendo os teus recursos e vas gañando en seguridade. Na ilustración igual. En ese sentido, cando empecé a escribir estes libros como concepto global, como autor completo, tamén tiña unhas certas inseguridades, porque claro, hai un linguaxe que eu non domino, non adoito a practicar, pero bueno, este tipo de recoñecementos a verdade que dá moito ánimo para seguir, e sí que me apetece agora de vez en cando sacar os meus proxectos, e polo menos nestes anos intentarei sacar algún máis, e logo xa se verá. E ti, Bea, como afrontas esas dúas caras do traballo? Que prefires? As dous son maravillosas. Non podería escoller, verdade? Gustaríame facer ao longo da miña carreira, dure o que dure, non? Tanto unha como a outra. Si, ben é certo que eu son un pouco pesada coas editoriais. Sempre pido falar co escritor. Sempre. Porque gustame saber cal é a súa achegamento á súa propia narrativa, non? Como é o mundo que el quere transmitir, ou se podo chegar a entender esa visión non completamente externa a min. Como cando tes un cadro diante e ti o mellor podes interpretar 1000 cousas diferentes, pero o que fixo o cadro tiña outras concepcións detrás, non? E tanto unha cousa como outra son válidas, pero como a mezcla das dúas pode chegar a concibir algo bastante interesante. Entón sempre falo co escritor e trato de debatir, trato de mira, eu tiña esta idea para estas ilustracións, ou ás veces, a gran maioría de veces, se non hai un espazo de tempo moi pequeno, porque eu traballo con espazos de tempo bastante curtos para o que eu fago, non? Que é bastante traballar a manual non o mesmo que digital, que é máis rápido. Se me dá o tempo, sempre falo con eles e mandolles dúas propostas por ilustración. Unha desde unha perspectiva máis persoal e outra quizás desde un punto máis intermedio na narrativa, non? O que creo que está intentando acadar o escritor co texto. Entón, no meu caso é como unha especie de simbiose na significancia do que ele escribe, do escritor, e do meu propio mundo. Sen embargo, cando traballo soa, estás frente a un páramo que non tes como decilo, non tes un límite, non? Ti cando traballas con un escritor ou falas moito co editor, sempre o editor vai falar dende o aspecto máis comercial, o escritor dende o aspecto literario, e ti vas a falar dende a pura imaginación, dende a metáfora, dende as significancias que poden ter as imaxes, non? E claro, tes que meter todo iso nun cadrado, pero cando estás ti, tes que ti mesma por esos límites, non? Porque senón, por exemplo, se faz un texto, o texto desparrámase. Moitas veces, é algo que é moi bonito do álbum ilustrado, é unha simbiose, non? Entre o texto e a imaxe. O que conta o texto non pode aparecer na imaxe. A imaxe é como unha narrativa a máis que se complementan, non? E que se ten que entender como un mundo intermedio entre os dous. O que non conta o texto o conta a imaxe, o que conta a imaxe non o conta o texto. Eu sempre intento aportar a máis coa miña
mundo visual, non? Intento tamén que haya diferentes tipos de pequenos xogos. Nos primeiros libros sempre puña un paxariño ou algo, unha pequena elemento que significase algo dentro da historia, non? Teño un libro que ten como un pequeno como unha flor pequerrechiña escondida dentro do libro. A flor vai como medrando, vai sendo máis presente según vais pasando as páxinas, non? Porque ti vas crecendo coa propia lectura. E claro, cando fixen, por exemplo, o libro de as mulleres que cultivaban néboas, que é a miña primeira experiencia creando un texto, estaba aterrada, porque quería, é un tema moi difícil, é un tema a violencia de xénero, sobre a violencia de xénero dende o punto de vista de unha nena pequena. E non quería que fora excesivamente narrativo, pero tampouco emborracharme coas metáforas, que creo que algo que un problema moi grande meu, que encantanme as metáforas, encantanme. A mí, que ti dis, darme un poema, eu encantadísima, porque podes facer un pouco o que queiras, non? Todo a imaginación pura. Pero tiven que autolimitarme e decir, vale, o texto está a contar isto, eu estou intentando facer esta narrativa, pois nas imaxes ten que haber un aspecto quizáis máis emocional, máis puro, non? Emocional, mentres que o texto ten que encargarse máis da parte do hilo narrativo. Empecei con un tochaco así de texto e acabei con un texto así, non? No que quitaba descripcións, quitaba cualquier tipo de elemento máis emocional, limitábame simplemente a narrativa, non? Creo que tens que ter unha mente moi recta ou moi autocrítica para poder facer unha obra completa, non? Como escritor e como ilustrador. Disciplinada. Sí, moi disciplinada, moi crítico. É certo eso da soidade dos debuxantes, non? Sí. Polo menos cando se é autor completo, non? Porque tes a folla vacía nos dous lados, no texto e na imaxe. Iso ten que ser un páramo, como di aquí Bea. Está aberto. Sí, o que pasa, que é unha soidade que eu disfruto moito, o sea, é unha... Realmente máis que chamar soidade eu... No, é que eu a verdade que... Eu gustame moito ver como debuxan os meus compañeiros, e sempre que vexo nas feiras a xente firmando e tal, me quedo embobado, porque para min segue sendo algo parecido á maxia, que algunha persoa nun papel empece cun simple rotulador a debuxar algo e que aparezan por aí un personaxe. É o máis parecido á maxia que a min se me ocurre. Eu desfruto moito desa capacidade de empezar a debuxar e empezar a crear algo da nada, e que ese personaxe este nun barco, nun temporal na mar, non sei, é un proceso que eu disfruto moito. Claro que aparecen moitos días que non se che ocurre nada, ou que a ilustración que acabas de facer non che convence, pero en xeral un proceso que eu disfruto de estar diante da folla de papel e a ver que pasa por aí. E falando de procesos, como é o voso proceso, máis que nada tamén para a xente que nos está vendo, como traballades, como vos enfrontades a iso, que técnicas utilizades, porque sei que Bea é analóxica totalmente, que non utilizo digital, non sei se ti o introduciches xa na túa produción. Contádenos. Pois o proceso é, bueno, sinxelo, no sentido de... Estás falando un pouco, sobre todo, de ilustrar un libro, por exemplo, non? Sí, claro. Eu o que fago é simplemente, bueno, aparte de ler o libro varias veces, ver un pouco... Iso é fundamental, ler, non polo título. E sí que é verdade que dependendo do texto, é verdade que ao final, ao mesmo tempo que o lees, a mí se me empezan empezo a visualizar imaxes que poidan inspirarme para logo facer a ilustración. E o que fago é unha especie de mini, non sei se chamarle ni siquiera bocetos, son cousas do tamaño dun selo de correos, efectivamente, con simplemente, pois, donde se ve un personaxe, a dereita un paisaxe cun castelo e ao fondo. Entonces, vas facendo un montón de bocetos desa idea que che xurde nesa páxina que tes ilustrar. Ese boceto vai evolucionando, vai perfeccionándose ata chegar ao debuxo final. Non ten moito máis misterio, creo. E logo a nivel de técnica, sí, o sea, eu lembro, claro,
pola idade vivín esta transición do analóxico ao digital. Viví na propia carreira de arquitectura, que eu, cando empecé, usábamos aquelas mesas enormes cos paralés, o rotring, e facíamos todos os planos a man, e vivín a transición a AutoCAD, onde prácticamente non tocábamos o papel, era todo a base de programas de AutoCAD. E na ilustración igual, eu empecé analóxico, pero logo apareceu os programas digitais e os incorporei, pero cunha naturalidade de que sexan unha ferramenta máis. Eu vexo cada vez menos, eu creo que cada vez menos, afortunadamente, nas charlas dese tipo se suele preguntar cada vez menos eso de digital sí, digital non, afortunadamente, porque eu recordo hai anos a min contábame que había editoriais que dicían non queremos dibuixos en digital, que era unha absurdez, o sea, o digital tipo de usarlo ben ou de usarlo mal. Eu o uso para o que necesito, que é sobre todo a cor e as luces e tal, pero sigo dibuixando co rotulador e co papel porque me gusta e porque disfruto moito facendo. Fixen algunha proba cos tablets e con algún deses programas de debuxo sobre pantalla, me sirven para unhas cousas, pero para outras non. Creo que é unha cousa máis de naturalidade. De igual maneira, non temos que caer nin o que se facía nas editoriais antes de non queremos digital, nin tampouco caer no de dicir, non, o sea, yo só digital, analóxico é unha cousa antigua, non? É unha cousa natural que cada un verá no que lle pode axudar ou non. Entón, eu digital uso na cor, pero con eso, con sabendo que é unha ferramenta máis e que sigo investigando e de feito, ahora estou descubrindo unhas plumas que utilizan os que fan caligrafía, que estou esperando a que me veñan por mensaxeiro, e que vin vídeos e me parecen alucinantes, non sei como funcionarán, pero sigo investigando e sigo mirando tipos de papéis e tipos de escaneado e bueno, hai que abrirse a todo, o sea, non se pode rechazar ninguna, nin non ser moi extremistas nese sentido. Sí. Bea, ti eres unha rara avis, entón. A ver, no meu caso depende moito do libro, porque claro, a ver, se por exemplo, no meu proceso de creación, se estou a facer unha obra de recuperación de memoria histórica ou de biográfica, teño que facer un estudo impresionante detrás. Pasaste unha semana, dous, vendo documentais, visionado documentais de libros, de pequenas tesis, sobre todo, máis que nada porque gústame transmitir un pouco a personalidade, non? Do que estou intentando transmitir. Gústame poder sintetizalo todo e facer algo visualmente máis sinxelo, pero que aínda así sea un pouco máis fiel o que me envían. Non é o mesmo simplemente ler o texto que está a falar sobre a vida dunha persoa que vela falar, por exemplo, nun documental, ou saber dela directamente a través das persoas que a coñeceron en persoa, non? Entón, nese caso, fago unha investigación bastante amplia antes de chegar o que ven sendo o proceso creativo, e a partir de aí, unha vez teño pillado como podo transmitir a esa persoaxe, fago a interpretación. Normalmente nese tipo de libros eu tamén fago o que fai David, que era como son uns debuxiños así pequerrichiños moi pequenos, no que máis que nada proxectas composición e cor. No meu caso fago con acrílicos e con lápis, e vais vendo máis ou menos que pode chegar a funcionar. Eu chamolle os mini libros, que é como unha especie de plantexamento que faz de todo o libro, tendo en conta onde vai ir os textos para que haya unha composición adecuada, non? Por exemplo, se unha ilustración o texto vai aquí, procuro que na seguinte vai aquí, non? Para que non sempre caia o peso visual nunha parte, non? Entón, faz como un mini libriño e a partir de aí ves, vale, así funciona a narrativa, o peso visual funciona de forma correcta, vale, pois a partir de aí xa comezo a definir máis a imaxe para pasala ao editor e escritor e que vexan que é o que quero transmitir. E cando é un proceso máis, un libro máis libre, creativo, por exemplo, de Doucho a miña palabra, de Fran Alonso,
é moito máis caótico. Leo o texto, moitas veces o imprimo, e os cadradiños os fago ao lado do propio texto. Entón empezo, aquí pode pasar isto, e xa non teño que facer investigación ninguna, é todo a cabeza para fora. É maravilloso, porque comezas aí, ás veces, creo que no texto de Fran fixen como 3 ou 4 propostas por capítulo. Sí, mandei un PDF enorme. Ás veces tamén emborráchome moito coa creación do libro, e fago libros que teñen como unha significancia tanto na apertura como no peche. Por exemplo, no caso de María Casares, como é unha muller que estuvo moi implicada co tema do teatro, o teatro é a súa vida, non? Sí. E o cine, fixen como que as gardas foran como un teatro que se abre o lector, e unha María Casares, que é a primeira ilustración que hai, xa maior, comeza a narrarnos a súa vida. A partir de aí pasamos por toda a súa vida ata que morre, e o último garda do libro é un telón que se pecha. Eu tiña moi clara esa idea, e foi unha editorial, isto así, é moi bonito, gusta, non? Entón, isa é quizáis máis o meu proceso creativo. E nada, respecto á técnica, teño un problema dos ollos moi secos, dende fai moitos anos. Entón, claro, o tema do digital levo bastante mal, porque tes que estar dentro dunha pantalla moito tempo, e os ollos paso fatal dentro das pantallas. E tamén porque gustame moito no proceso tradicional o erro. É algo que me parece fantasioso. É como que no digital, na facultade estive unha temporada facendo moito dibuixo digital, e se non che gusta unha cor podes cambiar o instante, non é? Isto cambio, isto vai para aquí. Ás veces esa parte de erro, de mancha, de meter unha cor que non é, e logo descubrir que encaixa moito mellor co que ti tiñas pensado, non atopo no digital, non? Por iso case sempre, ata agora sempre traballei a manual, gustame equivocarme, non? Eu sempre lle digo a xente coa que falo, me fala por Instagram ou por redes sociais, que precisamente escollín porque eu creo que o debuxo un pouco como a vida, non? Ti ás veces pensas que estás a cometer un error, que non estás indo polo sitio que ti tiñas plantexado ir, non? De repente nese camiño atopas que era o correcto, non? Que atopas algo moito mellor ou moito máis interesante do que tiñas nunha primeira instancia na túa cabeza. Como falábamos antes, na facultade coñecí un montón de xente que entrou querendo ser pintor e acabou traballando de fotógrafo, ou que quería ser ilustrador e agora fan cerámica, non? Creo que no propio proceso podes atopar cousas moi interesantes, e por iso case sempre traballo a manual, pero ben é certo que este último ano pode que saque un libro a digital, porque tamén creo que é un medio bastante, como dicirlo, máis limpo, como moi directo. É moi, por exemplo, moi acertado que a xente, por exemplo, de comunicacións ou de deseño sempre utilizan o digital, porque é unha forma, un medio moi limpio de chegar ao espectador, non? De comunicar ou de acadar como un aspecto moi específico, de forma máis inmediata, non? E tamén se pode facer experimentacións a digital, non? Pero gustaríame experimentar. Ben é certo que eu creo que vou pasar, polo tema dos ollos e polo tema da cabeza, eu creo que vou pasar toda a vida facendo a manual. Ao que ve de dicir, que non sei se o sabedes, que actualmente hai unha crise co papel, e madre mía, o caro que está. Sí, é certo. Neste mundo tan globalizado que temos, que por un lado está moi ben porque a través de internet e das redes sociais podes ver o que fai outra xente, o que se move noutros lados, o que se move no teu ámbito, noutros que podedes aplicar, non sei que, non sei cuánto. Canto de bo ou canto de malo teñen as redes sociais o respeito de que a min entóllaseme moi difícil seguir sendo coherente co teu estilo de debuxo, non? Porque vos levades unha vida traballando, no teu caso, David, moitos anos, que ti xa tes un estilo establecido no teu debuxo. O feito desta rollo da globalización que tan bo é difícil seguir sendo coherente a un mesmo, vendo todas as influencias, vendo todo o que tedes ao redor e vendo todo o que vos chega nesa rede que é internet e as redes sociais.
esa é unha parte boa. O feito de que ti poidas acceder a traballo de tanta xente e que poidas aprender de tanta xente, pois benvido sexa. Antes supoño que para coñecer a obra dun ilustrador polaco pois tiñas que ir a Polonia ou bucear en librerías de vello para atopar ese libro dun ilustrador polaco. Ahora non, ahora é tremendamente fácil. Eu as redes sociais lle vexo problemas, pero como calquera medio de comunicación ou un medio, xa non sei como chamar as redes sociais, pois como calquera ten as súas partes boas, as partes malas. O enganche realmente que pode producir na xente. Seguramente pasemos demasiado tempo nas redes sociais. Estamos diante dunha pantalla que detrás desa pantalla hai procesos moi complexos, seguramente superiores aos nosos. Teñen moitos problemas de manipulación, incluso a nivel de moitas cousas, de dirixirte un pouco as túas posibles decisións, eso xa a nivel global das redes sociais, pero hai que tomalo coa máxima prudencia. Eu escoitei hai pouco que seguramente dentro dos anos empezarán a facerse estudios de como as redes sociais están influindo na saúde mental da xente. Hai que estudiar todo eso, que está pasando aí. Estamos aí mirando ca pantalla, detrás da pantalla hai quen está aí. Non sei, hai moitas cousas moi complexas que hai que pensar e hai que reflexionar sobre como nos poden afectar. Bueno, e ti, Bea, que estás máis achegada por idade ao rollo digital, vouche facer unha pregunta. Se o teu traballo como ilustradora dependese da cantidade de likes que teñen os teus debuxos, seguirías dedicándote á ilustración? E ti tamén, David? Porque eso está pasando, non? Non, pero a ver, as redes sociais teñen un aspecto bastante interesante, que poden crear unha comunidade como el Vendino, de que te podes achegar a un creador que antiguamente a lo mellor non atoparías nunca a súa... Bueno, son redes, crear redes entre todo o mundo, non? É algo maravilloso, incluso podes crear unha comunidade cos teus propios seguidores, non? Unha forma de facer chegar o teu traballo, que te chegue traballo de outra xente, dunha forma moi limpa, moi directa, e moi fermosa en certo sentido, non? Pero as redes sociais teñen un problema moi grave, e sobre todo para estas novas xeracións, tamén moita pena, son moi autolimitantes, porque antigamente ti cando terías que facer unha ilustración, dedicabaslle o que terías que dedicarlle, porque estabas aprendendo a debuxar ou estabas dedicándolle un tempo a proxectar o teu mundo interior, non? Pero agora, polo tema das algoritmos, polo tema das redes, sempre hai que facer como unhas publicacións constantes, non hai que estar sempre presente, porque senón é moi fácil olvidarse de ti. É moi sinxelo que ninguén se acorde de ti porque non estás a publicar, porque non estás aí. Eu creo que eso pon un peso moi forte psicolóxicamente nas novas xeracións que están agora a debuxar, porque a gran maioría están a apostar por facer debuxos ou facer interpretacións que lles vayan a traer como máis likes, incluso deixan a calidade de lado para facer unha publicación semanal ou 2 publicacións semanais, meténdose unha presión que non é boa para a creatividade. Para ser creativo, un ten que ter un tempo de reflexión, un tempo de análise, un tempo de crecemento, non? Moita xente está renunciando a ser creador, xa non só polo tema, por exemplo, das IAs, das inteligencias artificiais. Agora mesmo atopaste rapaces de 18 anos que cando máis inquietudes tes e tes ganas de experimentar, de probar, estás comezando, estás esa paixón do comezo, deixando completamente o traballo de lado, deixando o tema de ser ilustrador, porque para que te vas a esforzar, dedicar 20 anos, 10 anos da tua vida en mellorar algo, se con un aparello podes facer copias o traballo de miles de outras persoas e creas o que ti tiñas na tua mente, non? Non é preciso para eles xa crear. Está agora mesmo as redes sociais achegando como un derrotismo e un malestar no aspecto psicolóxico moi graves, non? E se están por moito máis a producción, non? Crear un produto antes que crear
pois arte, non? Crear algo que transmita, non? Que trascenda ou que te proxecta a ti como ente. E é moi triste, moi triste. Eso ten un nome que se chama cultura de masas. Exacto. Que xa falaron Adorno e Jorge Jaime disso. Bueno, simplemente eu quería deixar o comentario de que hai que ter tamén moi claro que as redes sociais son empresas privadas enormes, gigantescas, que o seu último obxectivo non é que nin que ti crees arte, nin eu crear arte, nin que nos comuniquemos, non. O último obxectivo desas empresas é vender publicidade. Pois aí quedan esas palabras de David Pintor e de Bea Gregores, dous ilustradores do noso tempo. Xa rematamos, damos por rematado. Eu vou acabar dicindo, porque despois cando estaba David dicindo aquilo de que pasará con nós, coas redes sociais, como nos relacionaremos, como seremos dentro de uns anos, a mí me a cabeza algo moi gracioso, vou a ser un poquinho máis prosaica para rematar. Esa maravillosa película que a mí me encanta, que é Regreso al futuro, que el McFly, cuando le dicen vengo del futuro, no sé qué, ay Dios mío lo que va a pasar, y él todo inocente pregunta, pero ¿qué pasa, Doc? Vamos a ser todos gilipollas. Pues por favor, non sexamos gilipollas no futuro, así que ide contento. Grazas á Consellería, con todo isto, grazas á Consellería de Educación, de Cultura, Educación e Universidade por organizar este día, grazas á ASPI, Asociación Galega dos Profesionais da Ilustración, por facer parte disto, por deixarnos estar aquí o quente. Despois de 2 anos puidemos outra vez reunirmonos, porque por causa da pandemia estuvemos cada unha na nosa casa e no noso cantiño, así que tamén como deixaba caer David, idevos coidando, sobre todo mentalmente, porque como decía Raimundo Patiño, un gran ilustrador, artista e pintor, solamente existen 2 propiedades privadas, a vocación e a familia. Coidade, pois, gracias.